Quedarse en traballo, non atopar un novo emprego ou non saber por onde emprender un negocio son tan só algunhas das preocupacións coas que un cidadán se atopará en algún momento da súa vida. O Concello de Ribadumia incide un ano máis nunha das principais preocupacións da cidadanía, o traballo, mediante a organización da cuarta xornada de emprego da vila, un evento ao que este venres asistiron unhas 50 persoas. O que buscamos, como dixen antes, é o benestar para todos os veciños e para todas as veciñas e, polo tanto, estamos comprometidos coa sociedade a mellorar o seu nivel e a súa calidade de vida, e iso se consigue sempre que haxa unha estabilidade laboral. Esta xornada tivo lugar dende a primeira hora da mañá e durou ata as 2 da tarde. Ali os asistentes puideron solucionar diferentes dúbidas laborais e mesmo escoitar os consellos de especialistas en recursos humanos ou empresas de traballo temporal. O programa está formado, hai varias ponencias de renombre, hai empresas de ETT, hai persoas, que nos poden axudar tamén a buscar ese perfil que necesitan as empresas. Despois temos, como digo, a persoa que está traballando no Concello, a Sonia Fresco, que vai a dar ese empuxón e que vai a servir de nexo de unión entre a empresa tamén e, por suposto, aquelas persoas que de alguma maneira están buscando traballo. Ademais, anunciouse a disponibilidade da Oficina de Orientación Laboral a que pode acudir calquera veciño do Concello buscando asesoramento. Esta persoa vai a estar traballando precisamente a prol dos veciños e das necesidades dos veciños en materia de empleo para buscar os obxectivos ou cumplir os obxectivos que se marca cada un dos veciños. Unha única xornada de emprego, pero moi aproveitada, na que se falou de emprego e discapacidade, das TICs, de recursos persoais e moitos aspectos máis que sen dúbida serán de gran valor para os asistentes e que se verán reforzados co Servizo de Orientación Laboral dispoñible no Concello de Ribadumia.